María Garea, presidenta de COSOS. A unha cousa, como sodes novo, imos facer un xeito de informe que lle de igualdade neste caso. Que os datos, seguramente os tedes vos mellor, pero nunca son datos polo a regularidade cando atendemos as persoas. Pero si por allá nos estábamos momento agora e aproveitando que contestas, tamén me gustaría saber non me cargo que podemos dicir en la que temos maior presencia na provincia de Coruña de Pontevedra e Lugo Ourense tamén, pero bueno, hai outras entidades que van. Xa no marco xeral estamos falando de esclavitude e de mental para a población común, a veces é difícil el acceso, pues, a infección. Podemos dicir que elas estiveron eso o que queremos para o noso desenrolo do siglo XXI. A lo mejor antes non se veía, pero que la gente va adaptando las prácticas a la situación actual y eso también nos somete. Hoxe estamos aquí, como dicía, coa causa de firmar por segunda vez, en este caso, 9 convenios, un con cada unha das entidades, para atención de emerxencia a vítimas de trata de seres humanos ou explotación sexual derivada da crise COVID-19. Son convenios que se enmarcan no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero e son convenios que teñen por finalidade dar unha atención, un apoio de emerxencia a estas vítimas, cubrindo pues, necesidades básicas e puntuais de aloxamiento, de alimentación, higiénico-sanitarias, de transporte, entre outras. Por lo tanto, un convenio esencial, como digo, que dá atención de emerxencia a estas mulleres vítimas de violencia de xénero. Segundo ano que firmamos o convenio, aumentamos nun 40% o orzamento. Este ano ten un orzamento de 63.000 euros. No ano 2020 foron atendidas 194 persoas, co cal esperamos que en este novo convenio pois, atendamos a máis de 200 persoas.